É un ave que asemella ser completamente negra, pero cando o sol lle dá na súa plumaxe, convértese na ave que polas súas cores a min máis me impresionou de ver. Estouche a falar do ibis mouro. A característica máis chamativa desta ave é a súa plumaxe iridiscente, o que significa que a luz se reflicte de forma distinta segundo o ángulo, deixando ver tons verdes, púrpuras e cobrizos. Este ibis non cambia de cor, é a luz a que cambia a forma en que o noso ollo o ve. E o seu pico curvado tampouco é casual. Úsao como unha sonda remexendo no fango en busca de alimento. E cando o ibis decide voar, estira completamente o pescozo. Trátase dun ave moi social, capaz de formar grupos numerosos. E é que esta non é un ave común de atopar en Galicia, por iso, a primeira vez que o vin pola zona de Doñana, quedei abraiado, xa que dende lonxe asemellaba un ave completamente negra do tamaño case dunha cegoña e que ao irme achegando ca miña cámara iba cambiando e mudando cada vez de cor. Cada vez que eu facía unha foto asemellaba que cambiaba de cores completamente. En Galicia cada vez está habendo máis rexistros desta ave, normalmente individuos illados ou grupiños moi reducidos, mas teremos que andar atentos aos nosos prismáticos a ver se logramos capturar as cores do ibis mouro. Saúde, natureza e vida salvaxe.